As datas para agasallar aos nosos seres queridos están moi preto. Nun ano complicado para todos, a ilusión desta época sobreponse ao medo. A veciñanza afronta un Nadal diferente. Non ten a mesma repercusión porque non se sale igual. Vexo unhas navidades moi duras. Pois de momento como todos os anos. Pero un poquinho fastidiadas, non? Na tristeza. A situación fai que moitos decidan este ano reducir os seus gastos. Si, menos porque como non podes salir, xuntarte ca familia. Tengo pensado comprar nada. No, ni regalos ni nada. No, mucho tampoco, algo igual habrá que mirar un poquito por el dinero, sí. A ver, supoño que con menos porque ao final a situación económica afecta ya a todo o mundo, pero ao final se podemos estar sanos é o importante agora mesmo. Intentarase que suban. Perfecto. A ver si toca algo na lotería, tiramos la casa pola ventana. Bicicleta para todos. Nada, porque al no juntarte con familia, no juntarte con nadie, pues ya estás en casa tú siempre, sola. Menos porque, mira, nós xa non nos xuntamos, nin os fillos, nin os netos, por culpa do sistema este. O que muda é o día escollido para os grandes agasallos. Papá Noel comeza a impoñerse aos Reis Magos. Ahora veo a moda esta de Papá Noel e tes que regalar por Papá Noel e máis por Reyes. Los Reyes. Yo soy de las de antes. En Papá Noel, nosotros somos Papá Noel. Normalmente en Papá Noel solo na casa. E despois en Reyes, sobriños, tíos, primos, aí para todos. Ahora máis en Papá Noel, polos meniños. Non, eu Reyes. Pero o que continúa sendo unha prioridade da veciñanza é a elección do comercio de proximidade para facer as súas compras. Pois moitas en internet, ademais de tamén aquí no comercio local intentar axudar un pouco tamén. Pagamos aquí os impuestos, ten que quedar todo aquí. Por la costumbre de toda la vida. Sí, porque internet ya no estoy yo para esos trotes. Procuramos facela no comercio local. Ainda que, claro, a veces tes que ir aos grandes. Por internet, outro pouco aquí, outro pouco en outro sitio. Este ano xa non podemos salir a ningún lado. No, comercio local. Yo necesito tocar las cosas. A mí internet no. Se non fixeron as súas compras de Nadal, aínda están a tempo. Os comercios estarán abertos case todos os días ao longo das vindeiras datas.